Boa tarde, amigos e amigas do Bar Celeste. Hoxe non podo asistir en directo á grabación deste programa porque teño un acto literario do Ministerio de Cultura. Así que quero deixar a miña opinión rápida, sin entrar en demasiadas profundidades, con relación ao partido de onte. A xustiza no fútbol está claro que a dan os goles. Quen marca gaña e quen non marca empata ou perde. O Celta xogou un partido, dende o meu punto de vista, moi notable onte fronte ao Atlético de Madrid. Foi un partido no que o conxunto vigués, o noso conxunto, o noso Celta, gobernou prácticamente durante todos os 88 minutos. Tivo 2, 3, 4 ocasións de gol magníficas e ao final pasa o de sempre. Un gol no último minuto, marcado ademais por despiste, que sempre hai un despiste na defensa, e perde o partido, quedanos a todos unha cara auténticamente de parvos. Gustoume o Celta, gustoume a mentalidade defensiva, gustoume a defensa do Celta outro día. O medio campo segue a faltarlle alguén un pouco máis creativo. Fallamos claras oportunidades de gol e a verdade é que iso, fronte ao terceiro equipo de maior presuposto da Liga, págase. Teño que dicir que o planteamento de Giraldez foi magnífico, que así tamén se xoga o fútbol, que se pode xogar o fútbol por momentos brillantes, a pesar de que tamén se pode defender. Este fútbol que eu propoño de alguma maneira, que haxe un certo equilibrio. A verdade é que o Atlético de Madrid é un equipo verdadeiramente difícil para xogar, un equipo que fai moi pouco fútbol, onde víase claramente como tiña dúas liñas moi marcadas no seu medio campo, con un xogador en punto, ben Sorloz ou despois Griezmann, para provocar o erro do rival, pero nada máis. Propuso moi pouco, por non decir nada, e sinceramente considero que non mereceu eses 3 puntos. Eu sei desgustado polo resultado, porque ese gol ademais foi como unha xarra de auga fría, pero contento polo que vin, porque o Celta quixo, pero non acertou. E o fútbol son goles, a xustiza só está nos goles, tristemente. Encantou a defensa e sobre todo Starfelt. Considero que Starfelt onte fixo tal vez o mellor partido de que está no Celta, polo menos que eu recordo. Así que, bueno, debo dicir que as cousas non saíron, pero onte saí moito máis contento que outros partidos, mesmo incluso que se gañaron. E pouco máis. Non vou dicir máis nada porque non quero roubar tempo. Dicir que os 3 é algo difícil dicir os 3. Creo que o mellor do partido do Celta e do partido foi Starfelt, a que lle dou 5 puntos. 3 puntos a Borja Iglesias, porque o seu traballo é monumental. De verdade que é moi difícil facer o traballo que fai Borja, ainda por riba ter certa claridade atacante para combinar. E un punto a Marcos Alonso, que creo que é un xogador que vai a chegar moitas cousas á defensa. Creo que os defensas xogan mellor cando xoga Marcos Alonso. Hai outra xente que tamén me gustou, quizáis un primeiro tempo de Hugo Sotelo, o traballo atrás de Fran Beltrán, que xogou máis retrasado do normal, momentos de Hugo Álvarez, Iago sempre aí, ainda que onte non estivo demasiado resolutivo, e que se nota os anos en algún momento, como foi unha carreira que botou co balón e que podía encarar, pero os pulmóns non lle deron. Ben, en definitiva, que houve cousas que me gustaron. Guaita estivo mellor, fixo unha parada excelente a tiro de Riquelme, creo que foi.
E Sergio Carreira tamén foi outro xogador que me gustou onte moitísimo. Ben, esos son os tres que digo. Para o partido do Girona, que vai ser un partido difícil, pero eu creo que o Celta pode gañar. Eu vou dar o meu resultado de 2-1 a favor do Celta. Queridos amigos e amigas do Barceleste, unha aperta moi forte e a la Celta.